Dobre cita deportiva en Rianxo coa BTT Concello de Rianxo e a Andaina. A proba de bicicleta contará cun percorrido longo de 66 km e outro curto de 46, mentres que a Andaina terá 22. O calendario deportivo de Rianxo está cheo para o 19 de abril. A 13ª marcha BTT Concello de Rianxo e a 9ª andaina da BTT, probas organizadas pola peña cicloturista Castro Barbudo, tomarán o protagonismo cunha nova entrega nesta dobre cita para os amantes da bicicleta de montaña e das camiñadas. Ademais de ser, por suposto, dous xa indispensables do calendario deportivo rianxeiro, pois son tamén dúas das probas que maior participación congregan e que ademais teñen unha parte moi destacada, dado que polas distancias tamén que se percorren, pois permítenos percorrer, visitar distintos puntos do noso municipio que moitas veces que non é posible visitar en todos os eventos deportivos, evidentemente. Ampliamos percorrido, visitamos outros concellos próximos tamén para ofertar tamén distintos puntos de interese e que ademais tamén a diferencia de outros anos no que ten que ver ca BTT simplificamos a oferta. Reducindo a dúas rutas, unha longa e outra curta. Corta de 46 km con aproximadamente 1.200 metros de desnivel, a larga de 66 con aproximadamente 1.900 metros, e temos a andaina que son 21 km con sobre 450 metros. A ruta corta vai ir marcada ca cinta azul do Concello de Rianxo, a larga vai por GPX e a andaina vai ca cinta roja do Concello de Rianxo. Dicir máis, as tres rutas teñen os seus propios avituallamientos. Despois, á súa chegada á lonja, hai o servicio de limpieza das bicicletas e máis a ducha, tanto para homes como para mulleres. Está permitida a participación de bicicletas eléctricas. As inscripcións están abertas, teñen un custo de 15 euros e poden formalizarse en msports.es. Contamos con manter a participación de anos anteriores, a pesar de que este ano se celebra un pouco máis adiante no calendario e que nos coincide xa con moita oferta de actividades semellantes prácticamente xa por toda a xeografía, pero en todo caso mantemos unha boa participación, pero as inscripcións siguen abertas, por tanto, aínda pode mellorar nos próximos días. Animo a quen nos estea escoitando a que se inscriba, porque ademais aparentemente imos ter bo tempo para poder disfrutar dos percorridos que se propoñen, por tanto, insisto, que ninguén deixe pasar a ocasión. O mércores á noite pecha o prazo. O ano pasado participaron máis de 400 persoas, cifra que se aspira a repetir nesta edición, a pesar de que a proba se celebre máis tarde do que viña sendo habitual.